Pues ahora mismo aquí estamos con el tema de trepa, que sería subir a los árboles para poder podarlos y trabajar con ellos. Y yo ahora mismo lo que llevo puesto es el casco, protección sobre todo, el arnés, que sería para poder subir, con un mosquetón, los nudos. Javier, vemos vos todos preparados para qué? Bueno, pois o que estamos levando a cabo é unha tarefa de arboricultura, o poda en altura, que no que consiste son en traballos verticais. Entón, bueno, como poste aquí, son cordas, o sea, utilizamos as cordas para o que é o subir, con distintos nós. Hai nós nos que a súa realización, se non é estrictamente boa, corre o risco de que o nós se desfaga e corre o risco de cair directamente ao chan. O que estamos empregando agora son uns nós de fricción, como un blade, que é o que está utilizando aquí o meu compañeiro, ou un prusik, que serían os dous nós máis empregados, pero bueno, é un nó moi bo porque mentras vai subindo o nó vai correndo, pero no momento en que no que quede tensado, o nó fai fricción, o sea, queda tensado e non escurre.